El espacio. La última frontera. Estos son los viajes de la nave estelar Enterprise en su misión permanente de explorar nuevos y desconocidos mundos. De buscar nuevas formas de vida y nuevas civilizaciones. De ir audazmente donde nadie ha ido jamás. Diario de bordo da nave Aikirindo, programa 6, ano 2018. Embarcamos nun novo programa no que a tripulación proponse de falar de inteligencia artificial. O capitán Chucho proponse de desbardallar sobre este tema complexo coa complicidade do xefe técnico Don Alfonso. Aikirindo. Capitán, as máquinas están preparadas para arrancar, para ir indo. Moi bon día, pois sí, como dicíamos nesta introdución, é o sexto programa do Aikirindo. Eu quería, antes de empezar con todo isto, temos algúns problemas dos que hai que falar urgentemente. Fagamos a Asamblea General. Cales son o problema? A orde do día está, tuvemos un problema gravísimo. Fui co sitio web chucho.org. Ti contáchesme que lle querías dar o enlace, o link a xente, e que non furrolaba o chollo, pero no meu ordenador furrolaba. Entonces eu non lle atopei error ningún, pero efectivamente demostrachesme no teu ordenador que non furrolaba. Entonces, bueno, temos que poñer o equipo técnico do Aikirindo, temos que poñer ao traballo, están traballando 24 horas por día, pero ainda non atoparon a solución. Entonces, pois, de momento vamos ter que furrolar co Facebook ou con cousas así, porque ainda non lle atopei, porque carallo non quería funcionar o chollo ese. Bueno, ademais, está ben que falemos de inteligencia artificial porque ten que ver con eso. Porque a inteligencia, a un momento dado, é incontrolable, porque a inteligencia é o contrario do programa. É dicir, ti cando ves unha persona que está programada, pois dis que é un parvo, non? E cando é unha persona que é independente, que pensa por si mesma, aunque se equivoque, pois decimos que é unha persona inteligente, non? Entón, pois, ben ao conto o tema da inteligencia artificial ben a conto, me parece, con este pequeno percance. É un percance artificial. É que hai a inteligencia artificial, despois hai a torpeza natural. Exactamente, que poden ser incompatibles, que viven no mundo igual, non? Bueno, o caso é que efectivamente pois non furrula o carallo do chucho.org, que é un sitio internet, vamos a decir chucho, como se di, .org, non furula. Pois non sei por qué. Se atopamos por mellor, pero se non, bueno, pois estamos en Facebook, estamos na plataforma de podcast de Apple, iTunes, bueno, vamos dar os enlaces. Bueno, disculpen as millóns de xente que querían escutar o noso programa que non poden. É imposible. Entonces, pois vamos a intentar. Hai miles de millóns de xente probablemente que tiñan gana de oírnos falar, pero algún deles é amigo, entonces pois vémolo ou podemos dalo chollo, pero aqueles que están máis lonxe, que están, eu que sei, noutro planeta ou así, pois non poden. Están noutro planeta, non se enteran. En fin, porque, bueno, a mellor anotou a xente que... e despois sí, perdón, había outro problema técnico, en fin, técnico non, outro problema administrativo que arreglar. Cartos, fan falta cartos. No, de momento non costa nada. Que raro, realmente. Cando se din, sí, temos problemas e tal, facía falta un presupuesto máis grande. No, de momento ainda non. A ver, se vemos que tal, se nos faltan algún carto, pois iremos pedindo, pero de momento ainda non nos fai falta nada, porque non vale un carallo que facemos. Contábame a min onte que hai unha amiga, non sei quen me contaba isto, non sei, onte que vin eu, os meus cans, a miña muller, se cara foi a miña muller que me contou que había
non, foi miña irmán contoume que ten unha amiga que lle morreu un neno, non? Entón, pois, todo o mundo lle mandou un Facebook, o que faga falta, estamos aquí, todo eran problemas, non? Todo era solidaridade, o sea, aquí o que precisas, aquí estamos neses momentos tristes e tal, estamos sempre contigo, e tal, e depois alguén fixo un mercadillo, un cura ou alguén ali da parroquia fixo un mercadillo para que a xente pudera efectivamente vir e aportar algo para aliviar os sofrimentos desta persona. Pero este é un feito real, non é unha carallada que eu estou inventando. Resulta que dixo a rapaza, ali non apareciu ninguén. É dicir que estamos todos, pero non tampouco. Estamos todos, pero tampouco hai un límite a iso, non? E nós tamén temos ese problema, pero xa non falamos dele porque sabemos que a solidaridade humana ten un límite, non? Bueno, pero despois tamén hai que dicilo que de momento non hai problemas de cartos porque non nos fan falta para facer isto que estamos facendo, non costa tanto tampouco. O que xa temos aquí 4 micros, un ordenador e máis unha mesa destas, pois xa está pago. Sí, pero a caña é o que bebemos durante o couso, ninguén o paga. Bueno, pero de todas formas, se non facemos o couso, bebémosla igual. Había que ter un pouco de solidaridade e mandar un pouco de cartiños, que non facía mal. Ou se non mandan un carto porque mandan unha caña de erva, unha tostada. Unha tostada. Porque eu digo, por exemplo, porque senón temos que nos vender ao capitalismo. Temos que facer publicidade. Exacto. E vos escoitades este rollo todo o tempo sin ninguna publicidade no medio. E tamén eso se valora. Eso se valora. Ten unha importancia, non? Pero bueno, volvamos ao tema porque estamos No, eu simplemente quería aclarar unha cousa porque é verdad que decidimos hoxe de atacarnos a un tema que é a inteligencia artificial. Eu penso que podemos xa avisar para aqueles que despois se veñan queixar que nós non somos científicos, nin temos pretensión de vulgarizar búsqueda científica, o sea, investigación científica, etc. Simplemente, pois, ese tema está no aire e danos reflexións máis ou menos coherentes e nós compartímolas aquí, pero que despois non crean que non veñan a decir, isto que dixache non é verdade. Pois non será, pero é igual. Ademais que eu sempre digo, porque ademais é natural, nos debates da sociedade non se trata de ter razón ou de chegar a unha conclusión, trátase de lanzar o debate, de poñer máis ben as preguntas, e que as respostas cada un ten a obligación de buscalas, é dicir, na vida real, cando se fala dunha situación, hai a xente que pon as cuestións, que sabe buscar onde está o problema. Agora, despois, as solucións corresponden a todo o povo, a xente, a inteligencia artificial é natural, de buscar solucións que se adaptan sempre, porque as solucións nunca son as mismas para todos os casos. É dicir que hai xente que pode considerar unha solución un problema resolto dunha maneira e outro considera doutra. Me explico. Un creyente que cree que na parroquia non hai bastante fidelidade a Dios, non hai bastante xente que vai á misa. Para ele un problema é a xente que non vai á misa. E para outros como a min, o problema é a xente que vai á misa. Entón, as solucións nunca poden ser boas. O importante é poñer o problema na praza pública e despois cada un exprime-se, cada un explícase e cada un buscalle aquela solución que máis lle convén. Porque efectivamente non todos vemos como solución o mismo feito. Un feito pode ser unha solución para outros, para uns, e para outros pode ser un grave problema. Pois é así. Bueno, estes temas aclarados, problemas técnicos, problemas de autoridade intelectual, isto xa está, nin somos técnicos, nin somos autoridades intelectuales. Non temos nin puta idea. Non temos nin puta idea, pero, en fin, nada máis que dicir, pois, unha cousa que a min non me chega, é que non sei se nos escuita alguén ou se os 20 e picos descargas que hai no... Claro, son eu que descargo todos os días. Porque cada vez, dunha vez a outra non te acordas que xa descargas. Unha vez descargo no teléfono, outra descargo no ordenador, outra descargo no traballo. Pero cada vez escuítala ou... Sí, escuito, un anequiño, sí. Un anequiño. No, porque se te aborreces a ti mismo hai que cuestionar a nosa pertinencia. Non, hai que perseverar na conería. Moi ben, pois bueno, isto xa aclarado. Hoxe empezamos con, bueno, apagousenos a luz aquí, estamos agora na penumbra. Tócalle o enchufe, creo que é o enchufe. Non temos moitas luces. Move un pouco o enchufe aí arriba de ti. Aí está. Non te movas, está. Temos luz de novo, a luz.
A luz está con nós. Falabas de fe, pois, como somos de pouca fe, vais uns a luz. Empezámoslo, en vez de telo o traca-traca do jingle que atopara, non sei se te das conta, pero xa non o fixamos esta vez. Das dúas últimas tiñamos un mallarche na cabeza. Hai que estar abertos. Aí está. Empezamos con esta introdución, non sei se te sonou de algo. Cal introducción? O que escoitamos, non escoitaches. O de Star Trek. Sí, bueno, sí. Eso era da Viaxas miña. Eso desde que eu era rapaz, a compañía esa, como se chama? Enterprise. Enterprise é a nave. Despois chaman a pero compañía. Pero Enterprise, atención, porque vean, se vilas hai tempo que non vexo esa serie. Eu gostaba moito porque eu sempre fui un home que me interesou aqueles que me falaban do futuro, que tuveran razón ou non, pero era impresionante imaginarse o futuro. De feito, na serie Star Trek de antes, nunca se ve xente con na tela na man, con un teléfono portátil. Bueno, sí, na que eu estou mirando teñen dispositivos de comunicación. Pois, bueno, máis ben telepáticos e cousas así, pero había poucos, generalmente cando falaban na nave tiñan que ir ali a un choio que abrían unha portiña e sacaban un teléfono con fío. Non comprendo como eu estuve mirando agora no Netflix, teñen a serie que fixeron, hai que darse conta que foi nos anos 60, finales dos 60, 66, creo, a primeira tempada. Fixeron 3 temporadas desta serie, que era a primeira que saliu, que era co Kirk e co Spock, ese das orellas, este que solo se deixaba levar pola lógica. O que non era lógica ele non lle entraba na... Vale. Entonces esa serie fixo moita gracia, porque claro, está nos anos 60, pois como se podía imaginar a xente un futuro de 4 ou 5 séculos máis tarde, etc. E cando recibían as comunicacións había unha especie de fax con papel que iba a ser, non sabes ese papel que ten os furados polas beiras para que a roda vaya saliendo. E cando ves agora que non, bueno, en fin. Pero eu non isto que escoitamos, saquei no da outra serie, porque esa serie saliu nos anos 60, finales dos 60. Era unha serie que non tiña pesetas, daquela época non había internet para facer crowdfunding, entonces non tiña un puto duro. Entonces, claro, nunca se orientaron hacia efectos especiales. Non é como a Guerra das Galaxias, que ves naves, que ves combates, que ves que é o visual, que é moi importante. Sin embargo, aí, pois, claro, é todo o argumento. Entonces, pois, desde o principio trataron temas filosóficos de condición humana. Este feito que era unha nave, a nave Enterprise, é unha nave que fora diseñada para ir descubrir novos mundos, novas especies e cousas así. Entonces, pues, cada vez que se atopaban con alguén, pues era falábamos antes preparando a emisión dos europeos que chegaron a América, pues é un pouco eso, é falar de como o ser humano, pues, se encontra con cousas que non coñece, que é como cal é a súa reacción, é como fan para entrar en comunicación, é como se toman conta, pues, o outro as características desta outra cultura, en fin. Claro, de feito, no jingle, que era o que eu queria dizer antes, pero depois pasei a outro tema. Nas primeiros filmes que se fixeron de Star Trek, eu acordo que tiñan, non sei se agora fan, porque últimamente non vi ningunha, pero pasaban rapidamente un histórico da Enterprise, non? Que empezou con a diligencia, despois con un tren, despois con, o sea, iban despois con un avión, e despois con a nave. Pois eso non o vin eu, ves? Sí, eso había, era antes, nos singles de antes, empezaban con un histórico da Enterprise. A mellor era unha película en especial, non sei. Non, era a serie dos anos 60, da que ti estás vale. No, bueno, eu non vin a dos anos 60, vin un capítulo e dixen, isto non pode ser. Empezaban mostrando imaxes cortas, pero pasaban rapidamente dunha a outra, non? A invención da roda, depois o carro, depois a diligencia, despois o tren, despois o avión, o barco antes do tren, claro. O barco, o avión, entón era a Enterprise onde chegou, o sea, os orígenes do transporte e do comercio. O transporte e o comercio sempre tiveron liados, evidentemente. O transporte sin o comercio e o comercio sin transporte non serían o que é, non? Falamos moitas veces do liberalismo, todo eso que xa falamos máis veces, pero podemos falar noutro momento. A historia do liberalismo ven que o comercio é liado ao transporte. Sin o transporte non habería comercio, sin comercio, pero esa é outra historia. Dun para outro tamén. Dun para outro. Mismo todo o progreso que hai vai moito no transporte, no viaxe, nos cambios, no intercambio. No intercambio cultural, no intercambio de mercancías, no intercambio de todo tipo. O sea,
todo o progreso está aliado ao intercambio, então, ao desplazamento de cousas, que é o transporte, etc. Bueno, isso podemos falar filosóficamente noutro momento, agora hai que ir indo. Bueno, empezamos con isto. Eu o que vin non fui a dos anos 60, porque hai que reconocer que é un pouco difícil porque hombre, é unha curiosidade cultural de poder ver como nos anos 60 a xente que se dedicaba a facer cine ou neste caso series para a televisión, como podía ver un futuro, como podía imaginar un futuro, como sería a humanidade dentro de cando fora ao espacio, e que de feito o argumento desta serie, o universo, porque crearon un universo e despois creo que hasta non tuvo moito éxito porque era verdadeiramente non tiñan pasta. Ti ves os decorados, ves todo o que cando ve a nave, os sistemas de navegación, notase que é todo de cartón, o sea, que non tiñan nin pasta nin verdadeiramente, non era iso importante tampouco. Non tiñan capacidade para acosar os defectos. Sí, aí está, non había ordenador para borrar pero eu non vin ese. Despois nos anos 80 sacaron varias películas de Star Trek, fixeron ata 8 ou 9, non me acordo agora, e sacaron varias películas co Spock, co comandante ou co Capitán Kirk ou algo así. A raíz do éxito, porque claro, despois da serie non tuvo tampouco tanto éxito, creo que durou 3 anos ou así, e despois non soí moito falar hasta os anos 80, e nos 80 fixeron esas películas que sí tuveron éxito, porque tamén xa os medios cambiaron un pouco, xa estaba a cultura de masas moito máis, o sea, que unha película podíase ver por todo o mundo. Nos anos 60 supoño que non sería tampouco tan non se vería tanto, ti se faz unha película aí pero non chega a outra parte do mundo. Sin embargo, nos anos 80 pois xa a mundialización da cultura chegara a un momento onde todos onde nos chegaba a todos pola televisión, etc. E aí tuvo cocaína que se desplazaba. Bueno, eso podemos facer outro tema, ¿no? Vou non anotar aquí cocaína, a ver que aí está anotado. A circulación da cocaína. A circulación da cocaína. No, en fin, a raíz dese éxito que tuveron esas películas de Star Wars, de Star Trek, Viaxe ás Estrelas, sacaron outra serie que empezou a finales dos 80, primeiros anos dos 90, onde aí xa tiñan outros medios tamén. E esa é que eu me enganchei recientemente porque efectivamente isto que ten, a min gusta moito a ciencia ficción, de ler libros, de ver series, de ver películas, etc. Pero esta gustame aínda máis, que ten este lado un pouco, hombre, o mellor filosófico sona un pouco moi intelectual, pero que a realidade desas, o sea, o que se intenta describir a través de viaxes estelares, de encontrar novas especies de vida, planetas con tecnoloxías diferentes, etc. Ao final o que intentan é contar as relacións entre a xente, como decías ti, a xente que chega a un mundo onde non conoce, que se atopa con novas culturas, como non sei se te enteraches, perdón, agora fago unha paréntesis, unha isla onde era, agora non me acordo, pero lonxe de aquí, onde hai unha tribu que está completamente descomunicada da xente, e cada misionero, falaron hai pouco dela nos medios, porque chegou un misionero americano ali que quería ir expandir a boa palabra de Jesucristo, nuestro Señor, e que o mataron a flechazos. No, é unha illa que existe, que non recoñece ningunha soberanía. Sentinela. Eu pensei que era unha broma cando a primeira vez que me falaron dela, pero parece ser que existe, que os habitantes viven completa autarcia e ten as súas propias reglas, as súas propias leis, e cada individuo que chega ali pois non acrediten que vaya por ben. Pero creo que está fundado nunha experiencia que lleveu un inglés, etc., e que viñan os misionarios e viñan a maltratar a xente, violar nenos, etc. Entonces a partir de aí no, aquí non ven había esa historia que era real, que se pasaba, que che dicían cerra os ollos e reza, e eles viñan con Biblias, non? Os indios tiñan as terras, e eles chegaban con as Biblias e dicían cerra os ollos, e puñan as Biblias na man, cerra os ollos e reza, non? Entonces os indios cerraban os ollos e rezaban, e cando despertaban atopábanse que os indios tiñan as Biblias e os outros tiñan as terras. Entón, eses aprenderon antes de que le quitaran todas as terras. Entonces a flechazo puro. Pero en fin, o que decíamos, que a min gustou moito esta serie porque claro, trata todos eses temas, e como non está non apunta
aos efectos especiales, a meterche pola vista, o sea, a alucinarte con efectos especiales e cosas así, pois todo está no argumento e como desarrollan esas cuestións, pois non sei, condición humana, o contacto entre culturas e cosas así. Entonces, sempre é unha visión que che dan sobre a humanidade mismo, pero extrapolada é como o que ten a ciencia ficción, que claro, como está en un futuro inventado, pois podes inventar o que che sala, podes darle curso libre á imaginación. Entonces podes tamén, pois, incluso sin mencionar problemas reais, podes tratar os problemas reales. Aí está. En fin, pareceume, veume a cabeza de falar desto e de sacar isto, porque había un episodio que ten moito que ver co que queremos falar hoxe, onde resulta que no equipo de A Nova Xeración, que é esta serie que saiu nos anos 80-90, o equipo está o Capitán Picard, está o segundo William Riker, en fin, está unha serie de personaxes, algúns máis bons que outros, pero hai un que se chama Data, que é un androide. Entón é un robot con unha apariencia humana, de feito é un actor humano que está un pouco maquillado para que pareza un pouco metálico, pero en fin, que está dotado desta inteligencia artificial e de feito, en fin, ten un comportamento que é o dunha máquina, dun ordenador, que se podía imaginar nos anos 80-90, pero que tende a querer saber o que é ser humano, e el darse cuenta de que por exemplo, non comprende ao mellor a ironía, ou hai unha escena na que xogan ao póker, non entendo a mentira, non sabes? Isto de poñer de poñer cartos na mesa para facer creer que tes un xogo increíble e ao final non tes nada, para que o outro pense que tes un xogo, en fin, toda esa mentira, etc. non entende. Nun capítulo da segunda temporada, o capítulo 9, no que teño algúns extractos, vamos a escoitar algún pasaje, a empresa, porque non é unha empresa, é o universo, hai a Federación de Planetas Unidos, que é un pouco como a ONU, se ti queres, pero con varios planetas, e ten unha, vamos a chamar unha armada, porque é bastante militar o chollo, que é a Flota Estelar, Starfleet. Entonces ese Starfleet quere desmontar a este androide para ver como está feito, porque resulta que é unha creación que fixo un científico, e que o científico morreu e nin Dios sabe como se arranxou para chegar a este nivel de perfección da inteligencia artificial e do androide. Entonces un outro científico que se interesou moito nos seus traballos quere desmontar a este Data para ver como está feito, como fan os nenos con relojes e con eso, desmontalo para ver como está feito, para poder facer máis. Entonces veno recuperar, pero claro, a tripulación do Enterprise pois non quere, porque habituáronse a traballar con este Data, e xa é unha persona máis, o sea que eles considerano non como unha máquina, senón como un ser vivo. Entonces montase todo unha vista judicial para determinar se ese Data é un ser vivo que goza dos dereitos que teñen os ser vivos según as propias reglas da Federación Unida de Planetas, ou se é unha máquina que é propiedade deste exército da Flota Estelar, e que entón poden facer o que lle dé a gana con eles, e que o tipo non ten voluntad propia ao final, porque se les deciden desmontalo, pois poden, non? Entón montase teño 2 extractos de 1 minuto e un pouco, e queríamos escoitar porque pareceme unha boa introdución para despois desbardallar sobre o tema da inteligencia artificial. Bueno, escoitemos xa un primeiro. Verifico. Manos, Bruce, oficial. Destino actual, adjunto a la cátedra de robótica del Instituto Tecnológico de Astro. Sus principales... Sí. Basta con decir que es un experto. Oficial, usted sostiene que el oficial Data no es un ser sensible y que no le corresponden todos los derechos reservados a todas las formas de vida dentro de esta federación. Data no es sensible, no. Oficial, querría informarnos qué hace falta para tener sensibilidad. Inteligencia, conocimiento de uno mismo, conciencia. Demuestre al tribunal que yo soy sensible. Esto es absurdo. Todos sabemos que usted lo es. Así que yo soy sensible, pero el oficial Data no. Exacto. Ajá. ¿Por qué? ¿Por qué yo soy sensible? Pues se conoce a sí mismo. Ese es su segundo criterio. Ocupémonos del primero. La inteligencia. ¿El oficial Data es inteligente? Sí,
Tiene capacidad para comprender, para aprender y enfrentarse a nuevas situaciones. ¿Como esta vista? Sí. ¿Y el conocimiento de uno mismo? ¿Qué significa eso? ¿Por qué yo me conozco a mí mismo? Porque usted es consciente de su existencia y de sus acciones. Es consciente de usted y de su propio yo. Oficial Data, ¿qué está haciendo ahora? Estoy tomando parte en una vista legal para definir mis derechos y situación. Soy una persona o una propiedad. ¿Y qué está en juego? Mi derecho a elegir. Quizá mi propia vida. ¿Mis derechos? ¿Mi situación? ¿Mi derecho a elegir? ¿Quizá mi vida? Pues a mí me parece razonablemente consciente de sí mismo. Oficial. Unha pausa dramática. Estoy esperando. Esto es extremadamente difícil. Bueno, aí está, era este cacho onde efectivamente intentan definir o que é ser un ser vivo, ao final. É que hai, efectivamente, unha da... é verdad que este programa veu tamén da idea de un filósofo que está moito na internet, que é un filósofo que podemos ter a nosa opinión que queramos del, pero que pon sobre a mesa o feito de que a inteligencia a modo filosófico, efectivamente, a inteligencia artificial en que grado, que estatuto se le vai dar na sociedade futura ou na sociedade inmediata presente xa, porque estamos xa neso, prácticamente. Entón, efectivamente, hai dous tipos de inteligencia, para entendernos un pouco, dous tipos de inteligencia artificial. A inteligencia artificial que ten dados, que procesa datos, procesor de datos, é unha forma de inteligencia. É dicir que o procesador de datos ten moitos datos e, ao momento dado, ese procesor alimentase a si mismo. Se recolle datos de toda a acción humana, de toda a persona que vai, por exemplo, hoxe, toda a persona que vai a un ordenador está contribuindo, dando datos para esa gran Big Data, ¿no? Ese gran rede mundial que hoxe, pois, vas a Google e casi todas as respostas a todas as cuestións que te podes poñer na vida normal para funcionar normalmente atópalas en Google ou en calquera dos sistemas informáticos mundializados. Entón, eso é unha inteligencia, digamos, de datos. Hai datos. É o ordenador único que vai a coller o dato cando lhe fai falta. Como nós, por exemplo, cando quero facer unha receta de cociña, pois vas escoller os ingredientes que fai falta para a receta de cociña. O sea, que non hai moita diferencia entre unha inteligencia natural e unha inteligencia artificial. Ao contrario, a inteligencia artificial hai unha diferencia, efectivamente, que é máis eficaz. É dicir, a inteligencia artificial vai coller sin andar facendo problemas de ética, etc. Vai dicir, bom, isto é bom, eu vou colher isto para fazer esta receta, vai, põe uns minutos que seja no forno, fai todo. Essa inteligência artificial é, digamos, máis seletiva, máis eficaz. E depois, isso é a inteligência com os datos. Tem dados, e com esses datos utiliza-os para fazer coisas. E depois há a inteligência, digamos, a grande inteligência artificial, a gorda inteligência artificial, que é quando esse ordenador, esse, digamos, produtor de inteligência artificial é consciente de si. A consciência de si é onde a grande inteligência artificial que crea problemas éticos. Porque hasta agora todo mundo, mesmo os evangelistas, para fazer as suas missas e tal, registram as canções, ou seja, fan da inteligência artificial. De feito, Bolsonaro no Brasil ganhou utilizando muito essa inteligência artificial, esses meios de comunicação que fan da inteligência artificial, processo de dados, feito que ninguém não pode negar hoje. Todo mundo utiliza. Mesmo os que estão contra a inteligência artificial estão utilizando precisamente essa inteligência artificial para combati-la. É como os que não são crentes utilizam a Satanás para combatir a Deus. Quer dizer que estão crendo noutra coisa igual ou pior, pior nesse caso. Então, trata-se de que o problema que se põe hoje, o problema ético que se lhe põe à sociedade adiante, é as máquinas empezan ou non a ter consciencia de si mesmas, porque aí xa empeza outro grado importante. É a diferencia, quizá, é a única diferencia, porque nós somos menos
Hoxe eu son moito menos inteligente con o meu ordenador. Sí. Moito menos, inmensamente menos. Aí está onde se pon a definición do que é inteligencia ou do que non é. Eso está claro. De feito, falabas dun filósofo, quero subrayar a nosa exactitud nos datos, porque non temos nin puta idea de como se chama o tipo, pero estuve tamén escoitando este vídeo, un tipo escribiu un libro sobre eso, e máis estuve mirando algunhas definicións, e despois o que hai 5 anos ao mellor se consideraba como inteligencia artificial, que viña sendo a procesar datos a gran rapidez e de forma moi eficaz, hoxe xa casi está na normalidade, e xa non é inteligencia artificial, xa é algo que, bueno, pues que está aí e xa non se considera, o sea que esa noción tamén é evolutiva no tempo. Bueno, neste estrato que puxemos aquí está moi presente en varios capítulos, porque efectivamente este androide está sempre buscando que é o que fai que el non é humano. O sea, que ten el nota, o sea, que ten a conciencia de non ser, é bastante retorcido choio, porque di el, bueno, eu polo visto non son humano, ou polo menos non se me considera como tal, pero que me falta para ser humano? Entonces, pois en varios capítulos hai un que é bastante gracioso porque intenta comprender o humor, que é o que fai rir, pero claro, el ten esta inteligencia que é a procesar datos de forma moi rápida e de forma moi lógica, e nun pispás pois chegache a solucionar un problema super complicado. Te imaginas os chistes que pode decir ese tipo nunha reunión de familia en Navidad, non deixa falar a ninguén. No, además, pero aí está, pero comprender o que é o humor, porque de feito o humor moitas veces pois sitúase en cousas que non son lóxicas, en contradiccións que para unha mente que procesa moi lóxicamente os datos, pois non ten sentido, pois non, pois o teu non é que sea gracioso, é que non ten sentido ningún. Entonces aí o humor o que provoca a risa na xente, pois é esa falta de lógica, esa contradición cos principios, que hai unha cousa que debería ser así, pero é asá, provocanos risa. Pero entonces a transgresión de realidades, estando conscientes de que a transgresión das normas, o sea, a inteligencia está tamén, por exemplo, hoxe temos un feito que é eso dos chalecos amarelos, que é moi de actualidade en Francia, os certos movimentos que hai hoxe, porque a sociedade está en plena evolución, gracias á información que circula, etc., está transformando a sociedade. Esa inteligencia, digamos, colectiva está transformando, para ben ou para mal, non podemos agora decir o que é ben ou mal, pero a haber transformacións para ben como transformacións para mal. Exactamente, habrá transformación seguramente para ben, seguramente, moi seguramente para mal, porque a veces é máis fácil, pero de todas maneiras a sociedade hoxe está en completa está fervendo. Dice que está na fervedura, está se movendo, non sabemos en que vai, cando enfríe, non sabemos en que estado vai quedar, pero o feito é que ferve, ou seja, móvese as capas inferiores empezan a revolverse, as capas superiores empezan a ir cara abaixo, como fai cando se ferve. Cando se ferve, en realidad, a auga circula nun círculo permanente, é iso que fai as burbullas que vemos, non? Que a auga circula porque ao enfriar, ao que ser ben para arriba, porque o calor tende a subir, e o que está en riba enfría, volve para baixo, ou seja, que hai un continuo movimento. E iso é o que pasa na sociedade hoxe. Entón, a inteligencia ven nos interpelar no feito de que é que non vai pasar a vida futura polo completo dominio é ese o medo que temos tamén, é un medo, é unha paranoia da sociedade hoxe, de decir, sí, pero se creamos, de feito, hai moita xente que en setas evangélicas, etc., que están poñendo medo á xente dicindo, e agora ven esa inteligencia artificial e van nos dominar os robós. Hai esa película, hai robó, non sei se ti a visto, hai robó, donde os robós chega un momento que se revoltan, se rebelan contra a sociedade que os oprime, porque en feito un modo a inteligencia artificial que nós estamos creando é para o noso servicio, único e exclusivo. O día que esa inteligencia artificial toma conciencia de si, lógicamente, os filósofos van decir, sí, pero esa inteligencia artificial vai dicir, hasta agora non fomos esclavos, pero agora vai ser os nosos esclavos. Dasme pé para unha cousa, mira, tiña outro estrato previsto da serie, justamente fala deso, así que se atopo o botón que lle teño que dar, pasoche o estrato este, escuitemos. Un solo data, y discúlpeme,
Es una curiosidad oficial, incluso una maravilla. Pero miles de datas. ¿No sería eso ya una raza? ¿Y no seremos juzgados por cómo tratemos a esa raza? Y ahora dígame, oficial, ¿qué es Data? No comprendo. ¿Qué es él? ¡Una máquina! ¿Lo es? ¿Está usted seguro? ¡Sí! Ya reúne dos de sus criterios de sensibilidad. ¿Y si reúne un tercero? Conciencia incluso en el menor grado. ¿Qué será entonces? Yo no lo sé. ¿Y usted? ¿Y usted? ¿Y usted? Aí non hai ninguén que lle responda. Bien, esa es la pregunta que tiene que responder. Señoría, un tribunal es un crisol. En él quemamos lo que no nos interesa hasta que nos queda un producto puro. La verdad para siempre. Tarde o temprano, este hombre u otros como él conseguirán una réplica del oficial Data. La decisión a la que llegue usted aquí hoy determinará cómo consideraremos esta creación de nuestro ingenio. Revelará qué clase de gente somos, lo que él está destinado a ser. Llegará mucho más lejos que este tribunal y que este androide. Podría llegar a redefinir significativamente los límites de la libertad personal y las libertades, ampliarlas para algunos y recortarlas salvajemente para otros. ¿Está dispuesta a condenarlo a él y a los que vengan detrás de él a la servidumbre y a la esclavitud? Señoría, la flota estelar se creó para buscar nuevas formas de vida, pues ahí hay una sentada. Esperando. Bueno, hasta aquí. Bueno, viñame vendo o que decías antes por eso, porque efectivamente o punto de entonces para recoller a trama da ficción esta do capítulo, este é o que falaba aquí, o que facía a defensa do androide é o Capitán Picard, que é o jefe da nave Enterprise, Data é oficial del. E claro, ele ten que defender para que non obliguen o androide a someterse a esa disecación o sea, a desmontalo para ver como está feito. Entonces é moi difícil porque efectivamente é unha cousa que inda agora que xa temos un pouquiño máis de experiencia que a inteligencia artificial, pois é moi difícil de atopar de contornos, de desarrollar conceptos de ben, de mal, de o que é, do que non é, ainda agora, imagínate nos anos 80, 90 que se fixo isto. Entonces, o que el adopta como estrategia de defensa é de decir, bueno, se creamos máis, estamos a crear pois unha nova especie de individuos. Claro que a noción de vida, pois nós damos para nós é algo biolóxico, as nosas células que viven e que morren. Sin embargo, efectivamente, un androide pois é material máis sintético, pódese usar, etc., pero non ten este ciclo biolóxico do carbono das células, de todo eso, que vive, úsase e morre. Entonces, bueno, que che vou dicir? Sí, entonces, pois, eso de ser vivos, pois, quedas un pouco corto para definir esta especie, pero, sin embargo, se conseguimos desarrollar unha conciencia, que esas máquinas teñan unha conciencia propia de que efectivamente existen, pois aí xogamos con ser sensibles, que é a expresión de que usan aquí, e se creamos unha especie que hai varios, etc., o que te decías, como nós creámoslo, pero nós demos esa conciencia de sí mismo. Entonces agora que vamos a decir que bueno, eso nada porque nós creamos, facemos o que nos dá a gana. É como a decir, pois eu fixen un neno, se agora o quero matar, fixeno eu, é o meu problema. Sin embargo, unha vez que falo o teu neno, é un ser vivo, despois ten a súa autonomía, etc., e ti xa pérdelos o sea, non tes dereitos de propiedade. Hombre, si tes obligacións de educación, tes obligacións de protección, etc., tes unha autoridade que máis ou menos, mira, son teu pai, fai o que che mando eu, pero ao final non é unha propiedade, non podes facer dele. Exactamente. Hai unha cousa que é moi filosóficamente moi importante, porque o feito é que nós podemos debatir aquí, debaten na ONU, debaten en todos os foros internacionales. Aquí mellor que na ONU. Mellor que na ONU, aquí ademais non hai problema. O problema é que cando debatimos hoxe dos efectos e do medo e de todo o que sentimos hacia esa palabra, ese feito que é
novo, pero que ao fin de contas ven desde siglos atrás, desde que o home é home. É dicir que hasta agora, cando houve unha invasión, cando houve unha colonización, sempre foi de seres que se consideraban a si mesmos superiores e que tiñan unha tecnología superior que os levaba a eliminar outras civilizacións. O exemplo máis que nos toca máis cerca, o que máis foi tratado, porque houve outros, non foi só ese, porque ás veces escóndese certas cousas detrás de acontecimentos que nos tocan máis, non? Pero a verdade é que a descoberta a conquista de América é un exemplo moi claro. Mellor conquista que descoberta, porque... Exactamente, descoberta non descubriu nada, xa estaba ali, non? Pero quero decir que foi unha conquista dun territorio e que houve que ter a excusa de irlos masacrar, non? Se vamos masacrar, e para ter a excusa había que ter excusas como, por exemplo, a existencia de Dios, o Dios único, a religión, todo o que era creencias que, polo simple feito de que as tiña eu, eran máis importantes que as que tiña ti. Donc, íbamos ali a facer un mundo mellor según o noso punto de vista. Non miramos realmente se eles vivían mellor, se a política deles era mellor, se a sexualidade deles era mellor. Non, había que ir... Pero aparte de valorar un con respecto a outro, non se lle daba unha condición de ter unha alma, o sea, que non se lle reconocía o feito de ser seres de Dios, porque daquela era importante ser seres de Dios e non ser seres de outra cousa. Exactamente. Que un can tamén é feito por Dios, según ele, pero ben, en fin. Pero bueno, non se lle reconociese, é como aquí, non se reconoce unha alma. O estatuto de reconocerle unha alma, a alma que é a conciencia de si mismo, se tú, non hai outra cousa. Sí. Entón, pois que é o que pasa? Que os robós ten outra dificultade añadida, que eu imagino-me mal, que, por exemplo, algúns corruptos, algunhas persoas que mandan neste mundo, que están completamente podridas, puderan mandar nunha sociedade onde os robós ten outra lógica. É dicir, hoxe en día admitimos, todo o mundo sabe que, por exemplo, nun Estado hai un 60% de ladróns na política, na industria, os que deciden, verdadeiramente hai un 90% deles que son completamente corruptos e rouban a mansalva e non respetan as reglas que eles mesmos instituyen. Hai monarquías, hai as democracias entón a democracia mesma en sí está en peligro, porque os robós, imagino eu, e sobrémolo co futuro, pero eu non penso que os robós toleren o día que manden eles, porque son fundados nunha nova idea, nalgo que non está feito e que eles mesmos van crear. O día de mañán os robós, con toda a información que poseen todos, porque outra cousa que é importantísima é que o ser humano está moi aínda por nacionalidades, por grupos étnicos, por religións, o sea, estamos aínda unha confederación de grupos na Terra, de grupos de influencia, de grupos de nacións, de grupos económicos. Todo é unha confederación de intereses uns cos outros. De feito, agora están intentando censurar internet, porque internet era moi bo cando era libre, que facía negocios, e veña tal. Pero cando empezan, por exemplo, os chalecos amarillos a crealo, sin entrar en materia que non vamos a facer un xulgamento agora, pero vamos, é un exemplo claro, non? Ou as primaveras que lle chamaron as primaveras árabes naquela época, sobre Facebook, os indignados, todo ese... Exactamente. Entón, hoxe en día internet ten ese problema para as élites, para os que mandan, porque en realidad é todo eso, porque eu penso que o futuro, falábamos un día nós nunha emisión que fixamos, se mal non lembro, falábamos de que como sería o mundo se ganaran a guerra outros en vez de se ganaron, non? Foi a primeira, creo. Entón, efectivamente, o mundo está feito sobre unha historia que continúa según o progreso, que vai avanzando ou recuando según os poderes que ten o poder nun momento, según o clima, según moitas cousas. Entón, que é o que pasa? Que hoxe en día están, por exemplo, intentando poñerle censura a internet. Eu chamo-lhe censura porque é unha verdadeira censura, porque ten medo de que a internet sea libre. Entón falan da pedofilia, falan de problemas que existen graças a internet, como se antes, cando non había internet, non houbera en España, por exemplo, por falar os temas que conoceu da miña xuventud, como non houbera curas pedófilos cando non había internet. É que precisamente foi posiblemente internet que os sacou a relucir e que os están xulgando. Entón,
que é o que fala que o problema que ten eles con internet non é que internet sea peligroso porque fai circular as ideas, o fake news, como os periódicos hasta ahora non nos estuveran metendo fake news todos os días por os fake, por onde nos ten que meter. É dicir que están intentando bridar, non? Ponerlle un freno a internet, porque internet é peligroso, non porque sea peligroso para nós, porque, en fin de contas, os que deciden dales pouca importancia ao que nos pasa a nós. O que pasa é que é peligroso para eles, porque internet é a verdadeira democracia. Bueno, aí xa podíamos facer outro... Non, pero como dixemos antes, non estamos aquí para ter o dono da verdade, pero vayamos ao fondo da cuestión, vayamos ao fondo da reflexión. É dicir que internet, o que le chaman eles inteligencia artificial, hoxe en día representa o internet. Bueno, aí non... Porque a inteligencia artificial... artificial utilízase efectivamente dentro... o internet é unha rede. Pero ten a ventaxa, efectivamente, ten a ventaxa que mañán, se hai individuos que están ligados pola rede, aí está. Que están ligados, porque hoxe en día quen é peligroso na vida? Quen é peligroso? Os que están xuntos, os grupos que se organizan. Esos son peligrosos para o poder. O poder non quere grupos que se organizan. O poder está polo individuo. Quere que o individuo... non pagas impostos, vamos tratar de puta madre, non vas pagar impostos. Depois non importa se a tua empresa despide de 10.000 personas. O importante é que ti vas ter a impresión de que vas ter unha posibilidade, a igualdade de oportunidades. Por qué? Porque están individualizando, fixeron desde sempre. Desde que hai un grupo de xente que se organiza, para ben ou para mal, o poder ten medo. Entón, hoxe en día, o problema, que era onde eu quería chegar para con todo isto, non é que internet sea a inteligencia artificial, senón que individuos que poden ser máquinas hoxe, que mañán están ligadas por internet, é extremamente peligroso para os poderes públicos. E de feito está modificando hoxe en día o exercicio da democracia tal que o conocemos hasta ahora, que era de ir a votar cada 4 anos, ou se vives en Suiza un pouco máis, 3 ou 4 veces por ano. Pero ao final, quero dicir que a esta circulación de información, o que ti dis, poñer en rede non só os individuos, senón que máquinas tamén que empezan a aprender, tamén a compartir o aprendizaxe, a compartir o aprendizaxe, e tamén darche acceso á información. O sea, que hoxe en día, gracias a, porque podemos tamén falar un pouco do que son os retos desta, que é o que se está xogando detrás desta inteligencia artificial, está que hoxe en día ti vas a internet, tes razón no que dicías ti, no? A internet non é a inteligencia artificial, pero internet permite de poñer en rede, de crear redes de inteligencia que pode ser inteligencia colectiva dos humanos ou inteligencia artificial que ven ao mellor apoiar. Hoxe en día ti vas a internet, vas buscar algo que te interesa, por exemplo, hai quirindo, porque é algo interesante, que non duda, e de feito ten unhas características, ao mellor este episodio pois vai estar relacionado con comentarios que lle vou facer, serios ou non, pouco importa, etc. Ao mellor voulle poñer o que lle chaman hashtag, cousas así. Entonces, eso todo é un conocimiento que unha máquina vai a almacenar e poder acceder rapidamente na súa memoria na base de datos. Entonces, todo eso crea este obxecto que é o adquirindo. Entonces, se eu busco o adquirindo na rede, esa inteligencia artificial que se usa para crear esas redes, para xestionar esas redes, porque de máis en máis están xestionadas por máquinas, xa non hai tanto humano detrás, senón é para mellorar as máquinas. Entonces esas máquinas, pois, gracias a esa información, gracias á información que ti tes almacenada no teu ordenador, porque eu vou buscalo adquirindo, pero o outro día, pois, ao mellor fun buscar unha emisión de 3 condenados da cadena SER que me gusta moito escuitar, a da vida moderna, xa teño falado aquí deles, ou vou buscar o do filósofo este que fala, en fin, que el vai facer conexións con todo eso, e con todo eso faise unha imagen, e el vai me propoñer cousas que xente que a el lle parece que ten intereses parecidos ou así, tamén fui a visitar. Un exemplo moi básico, ti vas a unha calquera sitio de compra na rede, de compra por internet, non quero citar marcas, pero calquera, é igual. Ti compras un produto
Ese cada xa non é o primeiro, xa a semana pasada, o Nadal pasado, tamén xa compraches outra, etc. Entón, el vai reunindo esa información. É outra información que ti non lle querías dar, pero que ela vai reunindo igual, pero iso é outro problema. Ao final, el, abaixo da túa compra, vai che propoñer, a xente que comprou isto, comprou aquilo tamén. Entón, o que está facendo é procesar o teu recorrido na rede, e como de máis en máis estamos sempre, co portátil, co teléfono móvil, con todo eso, estamos sempre nas redes facendo cousas, mirando cousas, escribindo cousas, etc. El vai xuntando toda esa información, e aí onde a inteligencia artificial colle unha importancia considerable, é que colle toda esa información e fais unha imagen de ti, unha representación de ti. Entón aí vai facer propostas. Propostas que a él lle parece, a esa inteligencia lle parece que a ti che poden convir, porque el di, bueno, ti foches ver isto ou outro, entonces pois debe che interesar isto tamén. E aí che vai. Todo o que parece interesante tamén aí detrás é que de máis en máis, como eso che facilita moito a vida, xa pasan de ser simples consellos dun vendedor que notou que compraches isto, que mellor tamén te gusta aquel outro, a empeza a ser percibido, porque o percibimos nós. Ninguén che obliga a comprar. Eu ás veces, pois, eu teño un chollo para ler os libros electrónico, e cando acaba un libro sempre me propón os outros que según el me poderían gustar. A mí ninguén me obliga, ninguén me digo ou compres ou se destrui a máquina, pero sin embargo, de máis en máis, o que nos din esas máquinas empeza a ser algo como que o tes que facer para ser boa persona, ou para atoparte ben na túa vida, ou para esas cousas. Hai un feito que por eso eu che falaba de que da censura, ¿no? A censura determina o que ti ves dicindo, é dicir, por exemplo, nós temos o deber hoxe, cando lle damos un teléfono a un neno, de controlar que non haxa contidos máis ou menos prejudiciables para a salud mental e física do neno, etc. Bueno, xa o teléfono pode ser unha propia... Xa o teléfono en si é unha infección ao mellor, pero vamos ao caso de que nós procuramos de premunirnos contra os efectos nocivos que pode ter unha nova tecnología, sea un teléfono, sea a televisión, sea... porque eso se vende antes, non é... En unha época serían hasta os libros. Entonces, que nos propón hoxe en día? Hoxe en día propón que o Estado ou as empresas multinacionales ou van dar eso a... Incluso se está falando que le van dar a Google, van dar o control para a moral. Google, a moral, A moral de quen? A moral para controlar Google, que non haxa na rede, o sea, que as casas... que lle den un rol de policía moral. Hai o que le chaman grama ou así, Google, Amazonas, GAFA. Sí. Google, Amazonas, Facebook e Apple. Que ten a súa ironía, porque se chama gafas, pero non te axuda a ver mellor. É mellor que o fan gaf, non? Pero esa gafa tanlle dando o control absoluto, pero ese gafa danlle tamén a responsabilidade. A responsabilidade, os te das conta que estánlle pedindo a Google, aos gafas, que é unha empresa privada, se o que fai están falta recordar, dicindo que eles ten a obligación de controlar que non haxa contidos que poden ferir a sensibilidade, etc. É dicir, que o que lhes importa a esa xente non é controlar que non me fagan mal esas novas tecnologías, senón que esas novas tecnologías non me dean ideas malas. Que eso é o que lhe molesta a eles. É decir, non, mas eu teño outro exemplo tamén dese control. O outro día puxen en Facebook un vídeo para unha cousa que eu quería poñer, pouco importa aquí, e usei un cacho de música no vídeo, en vez de ter o sonido que non era moi interesante do vídeo, eu fixen un pequeno montaxe, que eso tamén me axuda a inteligencia artificial, porque non son videasta, pero podo facer películas de puta madre co meu teléfono. En fin, non ten nada que ver. Puxen nese vídeo, utilicei un cachiño, non sei, ao mellor 30 segundos dunha música que tiña eu no ordenador, así, sin pedir permiso a ninguén. Pa que? Sin embargo, Facebook anuncioume, efectivamente, a miña vídeo podíase ver, pero o sonido estaba cortado porque a inteligencia artificial que utiliza Facebook reconociu que eso que eu usei era unha peza de música que estaba protegida polos dereitos de autor, entonces que eu non tiña permisión
supoño que se te la permisión poderás decirlle ao señor Facebook, mira, sí que teño aquí un papel firmado polo artista, pero non sei como funciona, pero o caso é que el foi capaz de reconocer no meu vídeo que ese sonido era unha peza de música que estaba registrada, porque eu podía ter grabado eu mismo con un sintetizador. Efectivamente, é dicir que, por exemplo, é aí onde ven, o sea, a inteligencia artificial en sí non é un problema, é unha evolución normal. A sociedade evolucionou moito, fixéronse grandes cousas, fixéronse grandes progresos, hai as máquinas autónomas que ninguén creía antes que unha máquina pudera marchar sin levar os cabalos atados. O sea, a evolución non ten por que poñer medo. O que ten que poñer medo é que hai unha evolución, hai unha cousa boa, entonces esa cousa boa pode facer mal, é como todas as cousas, non? Pode facer mal. Entón, que é o que pasa? Os que din que nos van proteger contra esa maldad eventual, os que nos pon medo dicindo os ordenadores van nos controlar, vai haber unha desgracia, en vez de decir vamos formar a xente para que a xente, o ser humano, a humanidade, utilice esas tecnologías no bon sentido. Non, van decir, nós imos che decir cal é o bon sentido. Dese o feito que che digo que hoxe en día os periódicos que están indo a tacho todos por cuestións que eu penso que son inevitables, pero os periódicos eses formales, grandes periódicos que fan a opinión, New York Times, Machan Bidul de Times, a Voz de Galicia, a Voz de Galicia a Voz de Galicia é un exemplo moi concreto. A Voz de Galicia, por decir a Voz de Galicia, que non son os peores, hai nos como eles, pero a Voz de Galicia, por exemplo, é un exemplo de citar ti, e é un exemplo moi claro. A Voz de Galicia fai a moral, pon ás veces artículos contra as fake news, os que din mentiras. E te abre a Voz de Galicia, e do 90% da súa literatura é literatura de merda. E non de merda porque a mí me caia mal, de merda porque non din máis que a merda e están-nos contaminando o cerebro. Están-nos facendo falsa información, están lanzando mensajes subliminales todo o tempo, porque non chegan a vender un puto periódico e de algún lado ten que salir os fondos. Eu imagino que o farán por pasta, porque se o fan por placer hai un problema grave de saúde pública, pero eso non é normal. É dicir, esa xente me está dando a min leccións de que a inteligencia artificial me pode crear problemas. O sea, o que está na rede é fake news, cando eles ten un 90% da súa produción é fake news, e o que é verdade é manipulado. É dicir, que o que é verdade en feitos está manipulado en palabras, e o que é mentira é mentira, non fai falta manipularlo. É dicir, que hoxe en día a sociedade está asumindo mal esa inteligencia artificial e non a está tomando polo bon sentido, porque a palabra democracia é unha palabra moi forte que hoxe a sociedade moderna está basada na democracia evidentemente burguesa, porque a democracia, digamos, progresista, comunista, popular, socialista, popular, xa hai moito tempo que a sacaron da escena, non? Pero hoxe en día estamos falando de democracia, de consolidar a democracia burguesa, a democracia que temos. Eu digo burguesa porque é unha democracia, efectivamente, onde a libre empresa e todo iso é valorizado. É dicir, que ti podes presentarte ás eleccións sempre e cando admites o principio de libre empresa. É dicir, o PSOE, por exemplo, en España, por decir, porque estamos falando en galego, máis ou menos toca a Galicia, pero en todas partes é o mismo. O Partido Socialista convertiuse desde o momento que aceptou os postulados, renunciou ao socialismo, ao obrerismo e ao español. O español non renunciou, o español cada vez ten máis implantado, pero digamos que ese partido deixou de existir, viuse en peligro hasta que renunciou a súa fundamento, a súa base. Porque, de todas maneiras, o socialismo é a base do Partido Socialista, debía ser. Pois hoxe en día non, é un partido conservador como outro, que para entrar nesa democracia na cal ten cabida, tuvo que renunciar a certas cousas. E que é o que se pasa? A palabra democracia está en peligro, tal como é, non sabemos se para ben ou para mal, pero está en peligro coas novas tecnologías. Porque a democracia real sería que cada un pudera decir o que lhe dera a gana. Porque salir dos huevos, pero realmente salir, decir o que lhe dera a gana por todo. E despois ti tomas o que te parece ben ou o que te parece mal. Porque cando hai a verdade, cando se di todo o que se ten que decir, a xente pode, según o meu punto de vista, pode ser maior, sobre todo se das persoas maiores, que ten unha, digamos, unha evolución normal, poden decidir, escoller o que está ben ou o que está mal. É dicir, cando ti lle pos trigo
sin mallar a xente vai sacar o gran porque non vai comer a palla. Primeiro vai comer o gran, e cando acaba o gran, ao mellor toca a palla. Pero primeiro vai comer o gran. Por qué? Porque se dá conta de que o gran é o que é máis comestível, é o mellor, porque prova a palla, prova o gran, e diz, espera aí, mellor é o gran, ten máis alimento, sabe mellor, ou é máis, bueno, ten as súas vantaxes. Entón, que é o que pasa? Que a democracia está en xogo tal como a nosa conocemos, coas novas tecnologías e coa inteligencia artificial, digamos, maior. A inteligencia artificial onde habría robós que se deran conta, imagínate, están facendo robós no Japón para ser nas casas de vellos, na China, para servir aos vellos. Pero non só están para servirle un plato de comida, senón que están para facerle a conversación, para sustituir completamente toda a persona que dá servicio a eses vellos. É unha ventaxa, porque eses vellos depois non dan máis a lata. E témolos aí, e os robós ocupanse deles. Pero finalmente, cando os robós se ocupen totalmente dos vellos, cal é a plaza dos netos? Cal é a plaza dos fillos? Cal é a plaza da sociedade neses vellos? Pero o problema é cando se ocupan dos vellos e se ocupan ben, tamén se van a ocupar da túa muller. Aí está o problema. E entón, tamén se van a ocupar de ti tamén. De ti tamén, de facerche o que te ten que facer. É dicir que sin segundas. Sí. No, quen pensou mal? No, ninguén. Nada. Somos moi formales. Estamos bebendo auga para decirche, mira. Bueno, aí empeza o problema. É que a caña de antes a min deixou a boca seca, entón teño que puntar. Pero o que ti estáme facendo pensar noutra cousa. Estuve lendo un libro, un libro non, son 3 tachos de libros de carallo que eu penso que o terceiro non o vou conseguir acabar porque eu teño que levar de volta á biblioteca e xa me está un pouco fudendo a cabeza o libro ese, pero Stanley Lee Robinson, que é un americano, escribiu unha triloxía de Marte que é moi conocida, é bastante conocida pola xente que lle gusta a ciencia ficción, donde describe como a sociedade humana chega a Marte colonizando, escapando da merda na que está na Terra, e chega a Marte, coloniza, intenta facer que Marte sea habitable, e tamén describe como se monta esa nova sociedade que ven sendo, como dicías antes, ven sendo o mismo que cando chegaron a América e que quixeron montar un novo mundo, porque a América hoxe máis ou menos é un novo mundo porque mataron a todo o que había antes, destruíron todas as estruturas, entón é un mundo que ten 500 anos hai pouco. En fin, o que eu quería dicir, a ventaxa que teñen en Marte é que non había marcianos, entón aí era un terreno virgen, polo menos non tiveron que matar a ninguén. Pero quero dicir, o tipo que escribiu o libro desarrollaba unha teoría que é bastante interesante ao nivel político de construción de sociedade humana, de como se organiza e tal. El tiña esta teoría que continuamente na flecha do tempo o sistema de convivencia, etc., é unha mezcla entre o que había antes, o que habrá moito despois que ainda non se sabe o que é, pero que xa empeza a perturbar o que había antes, non? Entonces ese especie de equilibrio que hai agora entre os conservadores que queren porque claro, o que xa fui xa sabemos o que tiña de bo e o que tiña de malo, pero ten isto de que te sintes un pouco máis seguros, non? E sin embargo xa hai cousas que veñen desde o futuro que non temos nin puta idea do que vai ser, pero que xa empeza a repuntar e a vir perturbar o funcionamento do que había antes. Entonces, o agora é unha especie de equilibrio que se move sempre entre o conservatismo do que xa había e a perturbación que ven do que vai vir máis tarde, que ainda non se sabe o que é, pero que xa empeza. Eu penso que o que dicías ti, mas pensando así na inteligencia artificial, é un pouco eso, é que veñen cousas que ainda non temos nin puta idea de onde vamos ir con isto, se habrá máquinas que realmente sean conscientes, pero xa solo esta idea de buscar esta inteligencia artificial xa ven perturbar o noso funcionamento, porque efectivamente falabas ti hai un pouco dos chalecos amarelos, das primaveras árabes, etc. Son movimentos que o poder non podía, o poder conservador por esencia, porque ven do pasado, entón para manterse a xente ten que lle dar confianza ao que xa fui e que querer que continue. E sin embargo,
esta inteligencia do futuro que ainda non está moi ben definida e non sabe moi ben, pois xa ven perturbar porque xa ofrece novas posibilidades. Entonces pois de conexión da inteligencia colectiva que se apoia nesta inteligencia artificial que ainda non é consciente dela mesma, pero que xa nos permite en fin, outras evolucións que non había. Entonces é unha teoría que me parece moi interesante para isto, deste equilibrio precario pero constante entre o que xa foi, o que vai, e que iso sempre ten un punto de conflito, porque claro, o que vai vir sempre vai un pouco a destruir o que xa foi. Sin embargo, estamos perpetuamente nun sistema onde finalmente nunca habrá ese equilibrio, porque o que vai vir despois sempre ven perturbar o que xa está pasando. E dentro deso hai efectivamente un non conocimiento do futuro, porque nós non conocemos o futuro, pero estudiando o pasado podemos imaginar situacións que efectivamente son unhas constantes históricas, constantes. É dicir, cando ti invades un continente, como se invadiu o velho continente, a Europa, estaba máis avanzado tecnolóxicamente. O feito xa de que andaban a cabalo, pois era un adianto. O feito de que utilizaban máis a roda que esa civilización, se era un adianto enorme. É dicir, a roda dábale unha ventaxa nas guerras en certos terrenos, a mellor noutros non, pero no terreno do combate de rapidez, que era aí onde pasaban as cousas. Pero hai unha constante que é a de que o ser que chega aí, que quere colonizar o outro ser, que nese caso imaginemos que as novas tecnologías, a inteligencia artificial chega, establecese, evoluciona, porque se ti miras a invasión de América, chegaban 4 cantamañanas con 2 arquebuses e con 2 lanzas, con 2 armas de guerra inmensamente máis perfeccionadas que a que tiñan eles. Non é que foran, co da hora non era nada, pero co aquel era como hoxe, chegar un tío con láser. A punta de tecnoloxía. A punta de tecnoloxía. E chegan 4 individuos mal afeitados, con mala hostia, que ven con sede de ouro. Además levan 6 ou 7 meses encerrados nun barco. Encerrados sin botar matarse a pallas. Sin nada. Entón chegan ali e esa xente ten unha sede inmensa de progresar no objetivo que se ten planteado, que é a busca de ouro, a busca de riquezas, se implantar o que se di un novo orden. É dicir, eles sin querer, eles non foron ali dicindo vou implantar a civilización, non. Despois sí, pero o primeiro non, o primeiro era pasta. E mesmo os outros dicían vamos dice que hai ouro, que hai materias primas, que é o que se vai buscar a Marte, en definitiva. Materias primas, modos de o sea, o primeiro objetivo non é de ir colonizar, de buscar vida noutros mundos, porque saben ben que non é así, mas van decir, por exemplo, as escorias radioactivas se están pensando en leválas á Luna, pero crea un problema, non, de transporte, pero ou se rebenta no camiño, que pode entender, pero están estudiando a maneira de levar, por exemplo, todo o que é escorias a Marte ou a Luna, ou nunha estación orbital que non toque a Terra, para evitar todos esses problemas. Bueno, quero decir que se están buscando problemas para solución para os problemas actuais. Solución para os problemas actuais que serán problemas do futuro. Entón, se ti miras en América, os habitantes da región eran habitantes onde a vida, aparentemente a vida normal, era máis fácil. Eles vivían ben, non facía falta extraer ouro, nin extraer nada, vivían, posiblemente non progresaran tanto como a europea no aspecto técnico, porque tampouco non necesitaban. O ser humano, cando non necesita, ten tendencia a glande, a deixarse ir. Entón, os indios hai quirindo, e os americanos originales dali, pois eran xente que vivían máis ou menos ben sin necesidade de tanta historia. Bueno, a verdade non sei, supoño que habría moitos povos diferentes e había guerras tamén entre eles. Había guerras entre eles. Non, pero aparte deso, eran xente que non eran útiles, eles mesmos non eran útiles para a produción que se levaba de aquí. Claro, non tiñan o mesmo. Había que introducirle toda unha serie de parámetros que eles levaría siglos programalos. Eso é verdade, porque se viu na historia. Entón, que fixeron? En vez de traer, masacraban eses povos dali, porque en primeiro lugar eran povos que legitimamente pretendían a súa terra, pretendían o que era deles. Entón había que eliminar esa pretensión e traer xente que ainda foran máis desleigados que os que viñeron de Europa. Entón foron buscar a África. Xente que podían decir, como é negros, son diferentes,
pois podemos explotar e podemos traer. Entón trouxeron negros a América, de África, para traballar e para facer os esclavos. Eses negros, ao mesmo tempo que foron para eles unha solución espontánea, é dicir, temos man de obra barata, que podemos explotar libremente, que además nos dá aquilo de que son negros, son raza inferior e tal e cual. Entón cultivaron o racismo, cultivaron esa discriminación que había, levando os negros para traballar. Moi ben. Que é o que pasa agora nas novas tecnologías? As novas tecnologías é pequenos detalles, pequenos robós que van entrando, que se van infiltrando, que se van instalando, que pouco a pouco non podemos escapar deles. Pouco a pouco, hoxe en día, case non hai ninguén que non recoñece que xa non podemos. Hoxe ti és parado en Xenebra, estás no paro. Ti sabes que che proíben, moita xente non se dá conta disso hasta que estás aí. Hoxe en día ti tes 50 anos, nunca colleches un ordenador na man, non estás a ben coas novas tecnologías, non estás a top. Que os hai, claro. Que os hai. E chegas ali e dinche, non, ti agora vamos lhe mandar todo por internet. Para postular para un traballo. Para postular. Hoxe ti non postulas ao Hospital de Xenebra para traballar, non és capaz, non tes collóns a postular por correo ou levar ali o currículo. No, tes que facelo por internet. É dicir, que estamos nos facendo dependientes desa tecnología. Se esa tecnología é intelectualmente capaz de tomar conciencia de sí mismo, é que o mundo pode, según eles, porque eles, os robós, que lhes importa a eles a vida ou respirar ou non respirar, eles no seu din, nós aquí podemos vivir tranquilamente, facer o noso resó, expandir a nosa civilización, que é o que a excusa que poñían os garda ben isto no espírito, estender a nosa civilización, quer decir, facer o noso business sin necesidade dos outros, eliminando os outros. É dicir, os outros son un estorbo para o noso business. Eso é historia. Eso non o podemos borrar porque está na historia. Sí, é o que se fixo en varias ocasións. Os civilizados, os que atinxen un grado de civilización, que ás veces son xente atrasada, bárbaros. Por que les chaman bárbaros aos que impediron o Imperio Romano? Non porque foran bárbaros no sentido de que foran brutos. É porque eran xente nova, que colleron o bo do Imperio Romano, os enseñamentos, os ensinos que o Imperio Romano lles levou para atacar o Imperio Romano. E iso foi sempre así na historia. Entón, hoxe en día, que le impide aos robós de decir mañán os seres humanos para nós son un estorbo de carallo. Ten manías do carallo, necesitan drogas, necesitan alcohol, necesitan salir, necesitan divertirse, a los que non temos por que divertirnos. Non fai falta. Temos outra maneira, máis elevada de convivir. Por que temos que aguantar esses seres inútiles? Unha vez que somos inútiles, que somos unha carga para o sistema informático, quen nos di? Eu estou dramatizando. Bueno, sí, pero a lógica, o medo que a xente ten, penso que ven de aí, ven do feito que inconscientemente razonan como eu estou razonando agora dunha maneira consciente. É dicir, o robó, da mesma maneira que eu despreciei aos negros, despreciei aos América Latina, despreciei a xente de outros continentes, os robós van decir, ti para min és un estorbo, comes, cagas, faz merda, porque non facemos máis que merda, o mundo vai estar desbordando de merda, és envidioso, destruís, és destrutivo, és incapaz de construir, está sempre, o que construís por un lado, destruís polo outro, és asesino, és caníbal, és... frente a todo eso, o feito que nós fixéramos esas máquinas non vai ter moita importancia. Non vai ter importancia, porque, en certo modo, a civilización europea que foi a América creese que trouxe unha cousa boa a América. Creese que sin eles o mundo non existiría, o mundo sería unha merda sin eles, sin esa xente. Entón os robós o día de mañán que van decir? Lóxicamente, se siguen o mismo, e ademais que son creados polo home, son unha prolongación do ser humano. Incluso hai quen fala de transmitir, de que ti cando morres transmites á rede todos os teus conhecimentos e hai unha conexión do cerebro directamente á rede, onde ti cando morres pois continuas a vivir na rede. A idea é de transferir o máis importante, porque os conhecimentos a maioría dos burros non lle interesa, pero de transmitir a conciencia do mesmo, que é o que falábamos desde o primeiro. Efectivamente, entón, que é o que se vai pasar, que nun momento dado esa técnica, a inteligencia artificial non é palabra, porque é técnica. A técnica levada ao exponente máis avanzado. Esa técnica vai-se decir o ser humano para nós é unha carga. Tomen a decisión de pasarse de nós.
e ten os medios para eliminarnos dunha maneira máis bestial aínda. Pero eso, sin ir en propósitos de ciencia ficción, do que vai facer un robot, porque, claro, non estamos falando de robot, pero non ten por que ter esa forma humanoide, nin pode ser simplemente a rede tal que está hoxe, pero simplemente que as máquinas tomen a súa autonomía. Pero sin falar desa ciencia ficción, de imaginar unha presencia física, etc., hoxe en día, cando ti vas ver o que a inteligencia artificial modifica nas nosas vidas, pois mira no teu traballo o que a transformación que está traendo, o que de máis en máis hoxe en día che está dicindo o que tens que facer e como tens que facer. Na xestión política, o que está traendo, que sea a nivel da organización ou a nivel de xestión, etc. Como dicías tipo do hospital que había que postular únicamente por internet, etc. Hoxe en día estánse desarrollando algoritmos que, por exemplo, a selección de personal nas empresas, que sean públicas ou privadas, non importa, ti hoxe en día faz un cuestionario, unha máquina ponche as preguntas, ti respondes e xa te selecciona a xente antes mesmo de que ningún humano jefe de relacións humanas ou así nunha empresa teña visto a túa postulación. Hoxe en día o min ordenador está a dicir o que teño que facer e como teño que facer no meu traballo. Hombre, sempre hai a componente humana de tal o que queiras, o que ti queiras, pero sin embargo o fútbol, que é unha tontería. O fútbol, nos equipos de fútbol, nos campeonatos, non? Os hai un debate que é entre utilizar as técnicas para ver cando hai unha falta. E hai xente que está en contra, que eu tamén, pareceme unha barbaridade, porque o deporte debe quedar con esas injusticias, todo eso fai parte do deporte, non? As injusticias, o que se marcou... A violencia nas rúas entre os... Bueno, aí facía falta uns robós con 2 huevos aí que foran repartir caña. Pero digamos que no terreno de fútbol, por exemplo, hai hoxe técnicas para saber cando é falta sin ningún error. Cando foi gol, cando non foi, se foi falta, se foi falta intencionada ou non. O sea, hai hoxe métodos que imparables que nos van decir a verdade. Non? E, sin embargo, o instinto humano, unha boa parte da xente que le gusta ese deporte, que a mí non é que me guste, pero estou de acordo con eles, que ten que conservar ese error humano. O error humano fai parte, precisamente, posiblemente, o que nos vai facer caer coa inteligencia artificial, o que nos vai facer, se hipotéticamente eso pode pasar e que algún día a inteligencia artificial vai determinar de nos eliminar polos errores humanos. Falábamos antes da democracia. A democracia é un error humano, é dicir, a democracia é a decisión dunha banda de gilipollas que van decir son unha minoría, son máis maioría que outros gilipollas. Entonces eses gilipollas que son máis van mandar nos gilipollas que son poucos. E esa democracia que se basa no sentimento humano, que se basa no escoller alguén porque me gusta, porque é guapo, ou porque é guapa, ou porque fala ben, ou porque no momento hai que escoller unha muller, ou porque no momento hai que escoller un home, etc. Esses valores que son os nosos, que lhe chamamos nós valores humanos, pode ser que a democracia o día de mañán, os robós, os que dominen eses seres que posiblemente nos van sustituir un día, que non hai por que ter medo, porque son, ao fin de contas, o noso a continuación, é o noso intelecto que vai ser o que cree eso. O sea, que o noso intelecto, posiblemente a vida eterna ten eso, en que o ser humano desaparece, porque ten que desaparecer como especie un día ou outro. Posiblemente. Sí, outras desapareceron antes de. Outras desapareceron e non hai razón para que o ser humano dure máis de 30 millóns. Hai que dicir que o ser humano está facendo todo o posible para desaparecer tamén. E ademais que o ser humano se autodestruindo. Pero eu penso que, efectivamente, esa parte, ese espírito humano, os robós terán sempre, o sea, a súa religión o día de mañán que teñan, puñámonos nun plan de que hai unha inteligencia humana e que o ser humano pasou a historia, que desapareceu totalmente, en tanto que especie. Eles van ter na súa historia, como nós temos Dios, como nós temos outras civilizacións, como nós falamos hoxe dos grecos, dos romanos, que son os nosos pais espirituales no mundo intelectual, como os chinos ten outras fontes de inspiración, digamos, de cultural, pois posiblemente os robós van conservar
eso non posible, eso é seguro, que van conservar a historia do ser humano como o orixen da súa historia, como o orixen do seu pensamento. O orixen incluso van moi posiblemente adotar normas de comportamento, normas de normas sociales que serán vidas de nós. E van corrigir errores, por exemplo, dicindo, pasamos moita tecnología e quizás hai que inventar normas máis un pouco máis suples, máis un pouco máis sensibles para que o mundo non sea peor. Eu penso que a inteligencia artificial é inevitable e que sea moi posiblemente que vai reemplazar o home no mundo intelectualmente. De feito, xa está reemplazando a nosa organización social, estáse basando cada vez máis nesas redes de inteligencias artificiais. Entón, eu penso que no futuro efectivamente vai haber pero o ser humano vai quedar como a base filosófica desas máquinas. É dicir, non porque o ser humano sea, é porque o ser humano posiblemente xa heredara el mismo de digamos, de capas que nós consideramos os inferiores me antiguas. Instintos, por exemplo. Temos instintos. Os instintos fan que nós teñamos tamén certas atitudes. Os instintos son moi importantes. Entón, eu penso que a inteligencia artificial ela vai ser consciente. Estábamos falando de consciência. Vai ser consciente de que é a base da súa filosofía é a filosofía do ser humano. É que sin o ser humano eles van se dar conta de que non serían eles mesmos. Pois pareceme interesante tamén como conclusión, creo que xa levamos casi hora e media, vamos ir parando para que a xente non se aburra, pero é interesante esta idea de evolución, como pode ser a evolución das especies, pero que desta vez non é unha evolución natural, senón que ven sendo unha evolución artificial, porque é a intervención humana que crea a especie seguinte, que ao mellor ou non, porque ni siquiera podemos dicir van ser os robós que nos van a acabar con nós. Non, para iso arreglámonos nós sin problema, non fai falta robó ningún, pero tes razón ti que ao mellor, pois como nós nos estamos destruindo de todas formas, eu non sei canto tempo chegará, nin son pitonisa ninguna, ao mellor pois duramos ou pitonizo hai que ser inclusivos pero pois ao mellor pois non sei, quedan nos 2 generacións ou 5 ou 6 ou 10, pero a chegar un momento onde temos que extinguirnos porque o desarrollo que ten a especie humana non é sostenible para ela mesma, non digo para o planeta, porque o planeta vai seguir aí, pero pode ser que esa inteligencia artificial sea o legado que queda, e vai te a saber, o mellor ademais cando as máquinas se autorreparen, o sea que xa non lles fai falta de menos en menos un tipo con unha chave inglesa para atornillar os chollos, xa fan eles mesmos, xa fai anos que os homes non fan casi eso, pero en fin, podemos quedar nesto, non sei que che parece. Pois sí. Hai que ir indo tamén. Vamos a deixar. Xa fai escuro, e ademais eu estou buscando estar en falta de acabouse a auga, sí. De liquidez. Entonces, pues vámonos sair daqui. Pois nada, moitas gracias a aqueles que escuiten hasta aquí, os que non o deixaron. Reitero esta idea que pois se nos estás escuitando e que topaches con nós, pois déixanos algún comentario para saber se o que nós facemos interesa a alguén ou se é solo para nós. Antes de ir máis, antes de terminar, veuseme de ocorrir agora que quería falar antes, pero pasouseme coa emoción deste tema. Vin onte unha película que falaba de unha máquina que sacaba fotos do día seguinte. É dicir, os tipos encontraron unha máquina, a historia non vou contar agora porque hai que ver a película, pero unha máquina que sacaba unha foto ás 8 da tarde do día seguinte, non? Entón, a xente intentaba cambiar ese futuro, porque vían unha máquina que mañan había un morto, había tal, e intentaban cambiarlo. Entón, facían unha escena, co medo que tiñan, facían unha escena, ás 8 da noite poñíase unha escena para que a máquina sacara a foto que xa sacara no día anterior. É dicir, que a xente xogaba o xogo porque tiñan a creencia de que contra o tempo non se podía combatir. Eu penso que é unha boa conclusión para decir o tempo é intocable.
Pois escoita en Facebook, en iTunes, dallo me gusta se che dá gana. Bueno, se hai algún tema que a xente que nos escoita lle interesa e que lle interesaría que nos o tratemos ou que o maltratemos, pois que nos lo vaya comunicando. Xa dixemos que o maltratemos. Que o maltratemos. Que temos que maltratar os temos temas. Que maltratar os temas. Porque os temas ben tratados, Pues entón quer decir que non hai debate. Eso pode ser o noso lema desta emisión, maltratar os temas. Hai que ir indo para maltratar os temas que a ti che importan. En fin, sería interesante que se nos escuitas, pois que nos deixen algún comentario, ainda que sea baita foder, non sei, pero polo menos sabemos que hai alguén do outro lado e que non é todo o chucho que está descargando as emisións, as estadísticas que eu vexo no Choe do podcast, que non seamos todos nós o que estamos. Bueno, senón, pois creo que estamos chegando a final de ano, se alguén nos escuita antes, pois pasado un bon fin de ano se vos dá gana.